Bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos dar inicio ao pleno ordinario, fecha 26 de xuño de 2025 ás 20 horas. Nada, antes de nada, disculpar a asistencia de Francisco Bermúdez, porque non pode asistir. Bueno, o punto número 1 non temos ata, entonces vamos a retirar do orden do día, e tamén vamos a retirar o punto 5 do orden do día. Por lo cal, vamos a empezar polo punto número 2, que é o expediente 5329/2024, aprobación definitiva do orzamento 2025. Primer turno de intervención, si ten a palabra. Sí, antes de nada, unha cuestión de orden. Cal é o motivo polo que se retira o punto número 5? Porque decido retirar. Palabra. No, nada. No. Vale. O sea, unilateralmente, polo menos é unha explicación. Nada, pois presentan vostedes buenos días e boas tardes, perdón, primeiramente. Ben a pleno a aprobación definitiva do orzamento, un orzamento que xa anuncian vostedes que van a modificar, ou anunciaban vostedes que iban a modificar co punto número 6, que é ese suplemento de crédito, que agora vai a ser o número 5, porque xa que suprimimos o punto pasará a ser o número 5, e que, polo tanto, este orzamento vai ter validez de, non sei, canto tempo nos levará a chegar ao punto número 6? Media hora, 3/4? Media hora, 3/4 van vostedes xa directamente a enmendar o seu propio orzamento, e non van a enmendar de forma menor, van a facer unha emenda de 1,5 millóns de euros. As emendas que presentamos nós seguro que eran moitísimo máis baratas e melloraban sustancialmente o orzamento. Vou facer aquí unha enumeración para a xente que me estea vendo nas súas casas ou que vexa o pleno pola canle de YouTube. Nos presentamos emendas aos orzamentos, presentamos 5 emendas parciais, collendo como base o seu orzamento e intentando aportar para mellorar demandas dos veciños, que sabe vostede, ademais, que son demandas dos veciños. En concreto, cousas como facer un proxecto para comprometerse co arranxo do Centro Social de Cabo de Cruz. Xa onde pedimos que o arranxaran este ano, pois xa sabemos que a altura do ano no que estamos, empezar con ese proxecto é imposible, pero polo menos redaten o proxecto e puxeran no orzamento esa intención, que non simplemente fora vir aquí aquel día e levantar a man. Dotar de mobiliario tamén ese centro. Tamén puxemos emendas para que conectaran dunha vez o saneamento de Loxo, Pomar do Río e Enseño, unha emenda para arranxar o que é o acceso ás beirarrúas e o acceso a sinalización ao colexio de Cespón, máis onde xiran os autobuses. Creo que a comunidade educativa xa o pideu tamén algunha vez. Arranxar tamén o que son os sendeiros por onde van os muiños en Bealo, unha actuación que, tamén conlevaba poñer un pouco a posta en valor o noso patrimonio, e tamén darlle un arranxo ao tema das pistas de Subuqueiro. Eran emendas parciais que fixemos como base ao seu orzamento e intentando ceñirnos ao presupuesto, aos cartos que tiñan vostedes. Mais construtivos non puidemos ser. Como se tuvera unha bola de cristal, xa lle dixen, van a pasar o rodillo, pasaron o rodillo. A excusa a que veño escoitando aquí cando hai maiorías absolutas dende tempos inmemoriais. Temporais, que non se atopan entre os supostos que podan modificar o orzamento. Cando non hai maiorías absolutas, atópanse fórmulas para modificar o orzamento. E máis, dentro de, xa lle digo, 30 minutos ou 45 minutos, vamos a aprobar unha fórmula por a cales vostedes van a aprobar por moitos máis cartos das emendas que lle pedíamos nós o orzamento. Mire como para o que quixeron vostedes atopar unha fórmula para incluir no orzamento. Eu recordo que, con ánimo de ser construtivo, non votei en contra a primeira vez e dixen: si non aceptan as emendas nosas, si aceptan todas votarei a favor, si aceptan algunhas, todas ou a maioría votarei a favor, si aceptan algunha, pois poderei manter a miña abstención, si pasan o rodillo, que é o que van a facer, evidentemente me forzarán a votar en contra.
bueno, pasaron o rodillo, fórmulas tiñan, repito, usaran a mesma que van a usar dentro de media hora. 2 puntos máis adiante. Se estuveran en minoría e lle fixera falta o voto da oposición, asegúrolle que habían de facelo como xa fixeron no seu día. Ben, que trato de mostrar con isto? Que basicamente vostedes cúmplese o refrán aquelo de consellos vendo que para mí non teño. A constructividade que lle piden á oposición non a teñen vostedes. E como xa sabíamos que iba a pasar isto, pois tampouco renunciamos a presentar unha emenda á totalidade. Porque non nos parece de recibo, a nosa opción, se gobernásemos nós, non sería adicar todo un orzamento a unha sola, o 90% do orzamento a unha sola obra, deixando paralizadas e na cola de espera a multitude de peticións, de obras, de solicitudes, de servicios que fan falta no noso Concello que terán que esperar un ano máis a que podan ser atendidos polo Goberno. Polo menos. Nós antes de entrar a facer esa obra tan grande que van a facer vostedes do arranxo da Cachada, que, bueno, non quero adiantar a ese punto, xa en ese momento xa lle falarei, nós hubiéramos intentado repartir un pouquiño mellor os cartos por todo o Concello. Aquí é unha tónica xeral de todos os gobernos, pídense préstamos, incrementase a deuda do Concello para facer obras sempre no centro de Boiro e construcións que son exaxeradas, pero non se fai para facer actuacións nas parroquias. Creo que unha das emendas non presentaba a Boiro Novo, presentaba un veciño de Cabo de Cruz, polo que estuve mirando, decíalle, bueno, así como pediron un crédito para arranxar a Casa da Cultura de Boiro, bueno, pidan outro para arranxar o centro social de Cabo de Cruz. Pois mire, pois tamén podían buscar esa fórmula. Ou solamente nos imos a empeñar para o centro de Boiro as parroquias. Se nos empeñamos para as parroquias aí xa ao mellor non é tan ben visto, non sei moi ben o porqué. Bueno, vostedes non digan que non os avisei, estaban sobre aviso, non aceptaron ninguna das emendas, non buscaron fórmulas para incluílas no orzamento, a única emenda que van a facer é a súa, dentro de 2 puntos máis adiante, polo tanto, é o seu orzamento, creo, as palabras que dixen no pleno anterior, é totalmente descompensado. Nós non repartiríamos os cartos, repartir por decir de alguna forma, porque non se reparten desta forma e, polo tanto, imos a votar en contra. Moitas gracias. Moitas grazas, Triñanes. Primer turno, señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, nós, no BNG, xa votamos en contra da aprobación inicial deste orzamento para o 2025 e, evidentemente, imos votar tamén en contra da súa aprobación definitiva. E os motivos? Explicámoslos polo miúdo o mes pasado, cando veu o orzamento a pleno, e, entre outras cousas, pois porque os investimentos non atenden ás necesidades reais que ten Boiro, senón que vai todo a esa obra faraónica da que xa vimos falando, como é a rehabilitación da Cachada. Un orzamento que presumían que aumentaba con respecto ao ano anterior, e os motivos polo que aumenta o orzamento son nada máis e nada menos que por subirnos a contribución, por subirnos o IBI nun 25% a todos os veciños e veciñas, e por ter tamén que pedir o crédito para o pago desa obra faraónica. Por outro lado, recolle investimentos con cartos que non están dispoñibles, partidas xenéricas sen especificar. Pois ben, no período de alegacións a este orzamento, no BNG, presentamos alegacións coas que pretendíamos que se subsanase polo menos a falta de transparencia que ten o orzamento. É unha partida xenérica sen especificar como é a mellora e ampliación das instalacións públicas adicadas á dinamización cultural por un total de 120.000 euros que non estaba especificado, pois pedimos nas alegacións que se especificase e que se destinara ao Centro Social do Cabo de Cruz, xa que hai unha moción aprobada por unanimidade, recordo, por unanimidade, nese sentido, precisamente aquí neste pleno. Outra alegación que fixemos foi que se especificase unha partida para a construción da cuberta da Galiña Azul de Praia Xardín, xa que non atenderon no seu día esta petición, esta demanda das familias, que recolleron ademais unha serie de sinaturas, e tampouco atenderon a solicitude que fixo o BNG a través dun escrito,
Entón, intentámoslo vía alegación dos orzamentos a ver se tiñan a ben, pois, agora tela en consideración desta maneira. As alegacións foron desestimadas e entón agora aínda temos máis motivos para votar en contra. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Segundo, señor Ruiz, ten a palabra, primer turno. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. O día 15 de maio aprobase inicialmente pola maioría do Pleno a proposta de orzamentos para a anualidade 2025. Días despois publicábase, dando comenzo así á súa exposición pública e período de presentación de alegacións ao documento. Presentáronse durante este período unha serie de alegacións, reclamacións e emendas, pero ningunha delas ten encaixe entre as causas que están tasadas como posibles para a reclamación contra o orzamento. É por isto que propoñemos a aprobación definitiva do orzamento para esta anualidade 2025 por un importe total nivelado de ingresos e gastos de 21.179.009,25 euros. Aprobar as bases de execución do orzamento xeral, declarar non dispoñibles créditos por importe de 1.109.660,36, en canto que dependerán do efectivo incremento das achegas da participación en tributos do Estado e da liquidación dos exercicios pechados do 23, incremento pendente de aprobación por parte do Estado a día de hoxe. Aprobar o cadro de persoal funcionario laboral e eventual para o ano 25 e indicar, por último, que contra a aprobación definitiva deste orzamento poderase presentar recurso contencioso administrativo no prazo de 2 meses. Moitas gracias, señor Ruiz. E segundo turno de intervención, ten a palabra, señor Triñanes. Como sempre, a lectura dos criterios técnicos que, como lle repito, cando estaban en minoría atopaban as fórmulas para meter en orzamentos e en plans de obras o que lles pedía a oposición non se quedaba máis remedio. Como se dixo aquí, vámonos a gastar de momento 2,7 millóns fixos xa de euros na obra da Cachada. Temos 1,5 millóns de euros pendentes dunha subvención que está no aire, que non quero adiantar porque xa hai un punto na orden do día un pouco máis adiante. Quéreme decir vostede que realmente non había posibilidade de facer un orzamento mellor? Quen lle pideu? Aquí pedimos que se arranxara a Cachada. Quen lle pideu facer unha obra de 4 millóns de euros que a ver se non os pagamos íntegramente os boirenses? Quen lle pideu? Pedíase que se arranxara, se actualizara. Non facía falta semellante obra faraónica. Fala vostede de que fan unha obra pensando no futuro de Boiro. Sabe vostede o que, por non ten nin presente? O Centro Social de Cabo de Cruz. Ese ahora mismo ni siquiera se pode facer absolutamente nada en el porque chove a caldeiros. Vostede pensa no futuro do centro de Boiro e nin siquiera lle dá un presente ao Centro Social de Cabo de Cruz. Unha obra que vai, un orzamento que vai todo para o mismo sitio. Canto tempo levan esperando as aldeas de Loxo, Pomar do Río e Enseño porque chegue o saneamento ali? Pero non, había que meter unha obra de 4 millóns de euros, de momento, veremos, de momento, antes, colalo na cola, antes que esa demanda de máis de 15 anos da xente dali. E xa non lle falo de outras cousas pendientes que lle viña pedindo nas alegacións, como o tema dos muiños de Bealo, como o tema do Centro Ecolóxico de Neixón, bueno, etc. A maiores, falando da nosa alegación xeral de como faríamos nós un orzamento. Vostede volve a olvidarse de outras obras que quedaron pendientes da anterior legislatura cando nós tiñamos a responsabilidade de deportes. E xa, porque como xa me sei as excusas, xa lle digo, onde están os cartos da obra do parquet para o clube de patinaxe? Porque estaba licitada e axudicada. 150, 160.000 euros. Por que non se fixo esa obra? Cando estaba adxudicada. Estaba todo o proceso administrativo rematado. Onde van os cartos? Teñen 1,5 millóns de euros máis que vamos agora a aprobar de modificación de crédito un pouquiño máis adiante, pero non foron capaces de aprobar unha modificación de crédito para poder compensar o incremento do coste do club de piragüismo. En 2 anos. Eso sí, nos panfletos que manda a Diputación, bien que presumen dello. Non sei de que presumen, porque aquilo sigue estando o jalpón que había antes. Eso sí, pero 1 millón de euros máis para a Cachada. Aí sí que non tiveron problema de enmendarse a sí mesmos.
Vamos a aprobar un orzamento como era, como decía, vamos a aprobar nada, que en 15 minutos vamos a aprobar outra cousa distinta que vai modificar este orzamento, e xa lle digo, non é unha cousa menor, é 1,5 millóns de euros máis. E, bueno, xa non lle falo de outras cuestións que habíamos prometido, que habían vostedes comprometido no seu día, e que nos poñemos aquí na alegación xeral de como faríamos nós un orzamento se estuveramos no goberno, tema de Radio Boiro, tema da xestión pública directa da piscina, que seguimos esperando, do SAF, que, bueno, podemos morrer aquí esperando, podenos dar as uvas do siglo que ven, e outra saída de acordos plenarios que sí, vostedes son moi áxiles a hora de levantar a man, pero que despois non poñen un peso para eles. En fin, é a súa proposta de orzamento, pero non digan que... Bueno, non digan non, vostedes creerán que é a mellor. Eu xa lle digo que meter todos o 90 e pico % dos cartos de Boiro en unha única obra, que xa ni siquiera no centro de Boiro, porque se non repartían polo centro de Boiro, en unha única obra era o mellor orzamento que podían facer. Para nada, hai que repartir os cartos, todos os veciños de todos os sitios aportan, e máis ben que lle subiron os impostos, debería de haber repartido un poquinho mellor os cartos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Triñanes. Segundo intervención, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Home, eu sei que as alegacións que presentamos os grupos políticos non teñen cabida nas alegacións técnicas, pero as alegacións políticas sempre se fixeron. En este caso, nin sequera supoñía unha modificación do texto, nin sequera supoñía unha modificación moi grande do orzamento, simplemente había que especificar que unha partida que xa hai, sen especificar, por cento, 20.000 euros, se puxera que iban para o Centro Social de Cabo da Cruz, e así, pois, gracias ao BNG, podían ir cumprindo a promesa que fixeron aquí e que votaron a favor, por eso esa moción se aprobou por unanimidade. En canto a outra alegación, pois, a da coberta da Galiña Azul, pois non nos parece de recibo que hai máis dun ano salían en prensa que estaban vostedes en diálogo ca Xunta para facer esa coberta que era necesaria, que vendéndonos fume como acostuman a facer, e que despois non a contemplen nin nos pós, nin nos orzamentos, nin en nada. Vostedes dedícanse a quedar ben, a facer promesas que non cumplen, e precisamente presentamos estas alegacións pois para darlle a oportunidade de ir cumprindo vostedes as promesas que van facendo. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señora Suárez. El segundo turno, señor García Díaz, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Boas tardes. Bueno, nos vamos a votar en contra dos presupostos. Xa dixemos que eran uns malos presupostos e que nacían mortos, non? Estamos falando do préstamo da póliza de crédito que traen ustedes de 1,5 millón. Xa advertíamos que había que pedila, porque incluso era dudoso que se pudera licitar, porque cando o cronograma de ejecución da obra era dun ano, feito por o arquitecto redactor, e se licitaba, aínda que se acortaran plazos a súa ejecución, os cuales nos dudamos de que sea posible acortar esos plazos, dixemos que o plazo que tiñan ustedes para justificar, pagar e rematar a obra, pois que era o 30 de junio, non era posible facer. Por iso este presupuesto está caducado, caduca ahora en 10-15 minutos, que chegaremos ao punto número 6, e, lógicamente, non o podemos apoiar de ninguna manera. Tamén se presumía na aprobación inicial deste presuposto de endeudamento. Sería interesante conocer o que chegará nese punto por informe de intervención, creo recordar, despois o miraré exactamente, creo que se pasa ahora ao 46,9%, me parece pasar ao endeudamento. Endeudamento que pagaremos todos os boirenses con outra actualización chegado o momento dos impostos e tasas que lle correspondan no seu momento, que se actualizan, como din vostedes, esos impostos para seguir crecendo. Como eslogan está bastante ben. Señor alcalde, cando lle preguntou o compañeiro, eu tamén lle iba a preguntar, pero, bueno, xa lle vin a contestación, por que retiraba o punto de orden de día. Bueno, efectivamente, este como presidente ten a potestad para retirar o punto de orden do día.
en aras de transparencia que lle venimos demandando de que usted é alcalde, creo que a pregunta foi correcta por parte do compañeiro. Bueno, a razón é porque parecía que a retiraba usted, bueno, é unha contestación. Non me parece a máis transparente, pero é unha contestación. E como di outro, xa sabedes, aceptamos pulpo como animal de compañía. Ben, xa vexo que lle dá a cabeza, pero, bueno, pois sí. De todas maneiras, ese punto que usted retira é a adjudicación, porque entendo que do préstamo, entendo que a licitación que íbamos a aprobar nós, se está licitada e o que se trae o acordo para adjudicalo, non sei a razón, por eso extrañanos, de todas maneiras. Moi amables, moitas gracias. Moitas gracias, señor García Díaz. Segundo turno de intervención, señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Xa se comentou na aprobación inicial que, evidentemente, cada un dos grupos que forman parte desta corporación tería a súa proposta de orzamentos diferenciada dado lado, claro. E máis, eu cheguei a comentar naquel momento que se tuviéramos cada un de nós a potestade de facer un orzamento aquí mismo, teríamos 16 orzamentos distintos presentados hoxe. Nós presentamos o que o goberno considera que é o mellor. Por qué? Porque se tuviéramos outro mellor, hubiéramos presentado outro mellor. Nos consideramos que este é o mellor orzamento para o momento no que está o Concello e para o futuro do mesmo. Temos que agradecer a si mesmo a presentación das alegacións porque, bueno, dannos un enfoque das necesidades que consideran os grupos da oposición que se deben de cubrir. E por falar algo destas necesidades que nos puntualizaron en estas alegacións, bueno, pois hai que indicar que coincide o Centro Social de Cabo de Cruz en 3 das alegacións presentadas por 3 persoas distintas. Sobre eso quixera puntualizar de que estamos rematando o proxecto para a reforma do teitume do Centro Social e con eso acadar que deixe de meter agua como está metendo. Vale, vamos a empezar por aí. Temos a intención, a ver se somos capaces de cos créditos que nos chegaron do posadicional poderlle darlle forma á financiación dese proxecto. Vale, estamos aí cos tempos un pouco xustos, pero vamos a intentar facelo así. Coméntase tamén o da pérgola da Galiña Azul por parte do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, vamos a intentar que antes do outono tamén este colocada. Vamos a intentar que antes do outono este colocada tamén. E en cuanto ao asfaltado do Colexio de Sepón, coñezo desde fai xa moito tempo esa demanda e temos a memoria redactada e solicitados os permisos a medio rural para poder proceder con ese asfaltado. A día de hoxe témolos feito. Sobre que tai todo para a cachada, porque é algo que no que se acaban de basear as forzas da oposición. Bueno, pavimentación de vías públicas, 450.000 están neste orzamento. Abastecemento de agua, 100.000 euros. Mellora da rede de saneamento, 100.000 euros. Parques e xardíns, instalación e reforma da rede de parques públicos, 85.000 euros. Mellora e ampliación de instalacións públicas adicadas á dinamización cultural, 120.000 euros. Instalacións deportivas, mellora e ampliación de instalacións públicas dedicadas á práctica do deporte, 120.000 euros. Digitalización da administración local, 100.000 euros. Administración, mellora de edificios públicos da administración, 130.000 euros. Bueno, se vostedes aínda así consideran que vai todo para a cachada, bueno, dicirlle aos veciños que non é verdad, vale? A que nos este escoitando non é verdad, porque a parte da cachada vai financiada con a póliza de crédito, como ben se dixo aquí xa. O sea, non se quita nada do orzamento para a cachada. A cachada vai financiada a parte do orzamento. Se non houbera cachada, este orzamento viría sen a cachada, pero traería todas as inversións que eu acabo de nomear igualmente. Que non son as que vostedes lle gustan, evidentemente, porque cada un de nós, como digo, tería o noso orzamento. Señor Triñanes, evidentemente é o noso, non é o seu. Se usted considera que necesitamos unha casa de cultura de 4 millóns de euros en cada aldea, bueno, alá vostede, eu non o considero. Vale. O BNG, vivimos de vender fume. Vostede de verdad pensa que estamos aquí por vender fume? Sí, de verdad o cree? Bueno, pois sinto moito que pense eso. Eu creo que os viciños, co respaldo que nos deron, non pensan o mismo, pero bueno, alá cada un. Repito que o mellor orzamento que entendemos que podíamos presentar
E sobre que vai a durar 5 minutos, bueno, evidentemente, as modificacións presupuestarias están aí a orde do día e a modificación presupuestaria é tan válida aos 5 minutos da aprobación do orzamento que aos 5 meses. A mesma, exactamente igual, aos 12, que podría darse o caso tamén. Están a orde do día, é unha fórmula válida perfectamente para tomar Mandela e o que vamos a hacer nun punto posterior. Ahora vamos primeiramente a aprobar o orzamento definitivamente e poñelo en marcha, que é o que queremos. Moitas grazas, señor Ruiz. Pasamos á votación. Votos a favor. 8 votos a favor. Votos en contra. 8 votos en contra. Como hai empate, temos que pasar a unha segunda votación. Votos a favor. 8 votos a favor. Votos en contra. 8, polo cal queda aprobado por voto da calidad do alcalde. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3 do orden do día. É o expediente 1273/2018, aprobación provisional da modificación puntual do Pexón para a modificación da ordenanza 6.2 do Parque Empresarial de Espiñeira. Primer turno de intervención. ¿No? Señor Ruiz? Sí. Sí, ten a palabra, señor García Díaz. Muchas gracias, señor presidente. Nos anunciar que vamos a votar a favor para axudar a mellorar o polígono industrial e, bueno, son cousas que en su día, cando se construiu, pues, bueno, son detalles que foron quedando no tal, entendemos que a máis vin as alegacións que presentaron os propios interesados, non, que son os empresarios, e opoñerse ao mesmo me parecería que non sería coherente co que vemos aquí a defender. Nada. Gracias, señor García Díaz. Sí, señor Ruiz, ten a palabra. Sí, casi vou dar unha pequena explicación para a xente que nos este escoitando dentro da casa. Esta modificación puntual do Pexón que afecta ao polígono industrial de Espiñeira nace, como ben dicía o portavoz do Partido Popular, da demanda xa dos propios empresarios, non, que din que se teñen en conta unha serie de melloras que se poden producir en ese polígono e que tamén atenden a actualización do modelo industrial que co paso do tempo vaise modificando, non? Vamos a levar a cabo hoxe, por segunda vez en este pleno, a aprobación provisional, porque a aprobación definitiva non nos corresponde a nós, corresponde aos departamentos de urbanismo da Xunta de Galicia. E por que ven aquí por segunda vez? Bueno, porque na primeira aprobación provisional nós estimamos as alegacións que se nos presentou dende os propios empresarios do polígono e hai unha que a Xunta, ainda que cos informes favorables, considera que debemos corregir, que é o uso hotelero. Eles consideran que se non se ciña un ámbito determinado e se permite o uso hotelero en todo o ámbito do propio polígono industrial, que eso pode cambiar o sentido, o fin último do propio polígono industrial. Entón, nos recibimos esa notificación por parte da Xunta que temos que facer unha nova aprobación provisional, falamos con quen presenta esa alegación, entenderon perfectamente que non era un uso prioritario hotelero e máxime, si cabe, co colmatado que se atopa o polígono a día de hoxe, entón, entendemos que o retirar este uso permitido da aprobación provisional facilitará, en todo caso, a aprobación definitiva. E iso é o que estamos traendo a votación. Vamos a votar por segunda vez esta aprobación provisional da modificación do Pexón, donde se van a modificar alturas, se van a modificar plantas das naves, se lle van a permitir usos adicionais ao propio polígono, e isto é, como dixen, que nace de unha demanda dos propios empresarios do polígono industrial de Espiñeira. Moitas grazas. Segundo turno de intervención, si queren, se non pasamos a votación. Sí, pasamos a votación. Moi bien, pasamos a votación deste punto número 3. Votos a favor. 16 votos a favor, polo cal queda aprobado. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4 do orden do día, é o expediente 5728/2023, declaración especial de interés e utilidade, obras de construción dun peche perimetral en Amicos. Non sei se queren facer unha intervención. Sí? Vale, ten a palabra. Nada, anunciar o voto favorable, pero eso non quita que dende aquí quero expresar a miña solidaridade cos traballadores de Amicos, a ver si estas exencións que vamos a darlle sirvan tamén un pouquiño para que as súas condicións melloren. Aí atrás, hai un par de meses, ainda fixeron unha protesta aquí en Boiro e eu creo que tratar este tema sin mencionar como é a súa situación e que realmente merecen que sean tratados e se cumplan os requisitos que piden por parte da empresa,
eu, sinceramente, e co ánimo que sempre teño de traballar por a clase traballadora, sería imposible deixar este punto sin mencionalo. Moitas gracias. Alguna intervención máis, se non pasamos a segundo turno? Sí, segundo turno, ten a palabra, señora Suárez. Gracias. Pretenden vostedes non declarar de especial interese a utilidade municipal as obras do peche... Declarar ou non declarar? Vale. Pois nada, simplemente anunciar o voto favorable. Gracias. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto... Sí, ten a palabra. Bueno, nos vamos a votar a favor. Xa en su día había vivido esta, pero que era porque os informes eran desfavorables. En seu momento, creo recordar que dixen eu, se facemos caso a todos os técnicos, para que estamos os políticos, non? Pois eso, me alegra que os técnicos hayan dado unha volta ao que era razonable que se hicera e demais. Felicitar a dirección de Amicos polo seu traballo que fai cos traballadores, que ampliou claramente a plantilla, dándolle unhas garantías de traballo inigualables e nada máis. E ojalá siga medrando esa empresa forte e siga axudando a aqueles que necesitan os seus servicios. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, pasamos á votación deste punto número 4 do orden do día. Votos a favor. 16 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 6, que é o expediente 2897/2025, suplemento de crédito 2/2025. Primer turno de intervención. Ten a palabra o señor Tenianes. Bueno, señor García Díaz, que eu xa sei a quen vostede lle vai pedir o voto, a min importame ben pouco, e non me importa romper certos tabús sobre certas organizacións en este Concello, porque conozco de primeiro man como é a situación. Compañeiros meus traballaron en Amicos, nas ecobrigadas e na atención sociosanitaria. Non me fai falta que veña ningún sindicato a dicirme como está, que eu sei de primeira man. Entón, a ver se é certo, oxalá sexa certo e miran as condicións deses traballadores. Respecto ao punto da orde do día, eu non son tan vello, pero xa vou tendo unha idade para recordar aquel anuncio dos electrodomésticos Zanussi que remataba ca voz esa grave de Constantino Romero a final. El tiempo nos dá la razón. Bueno, pois 2 meses máis tarde, o que lle viñamos dicindo, xa lle adiantou aquí o compañeiro, as contas non daban, e vostede que di que vai a facer unha modificación, como era, de 15 minutos do orzamento, ben a podía haber traído ao principio, porque se fixera as sumas que non nos daban a min, non lle daba a ningún dos membros da oposición, que creo que todos yo mencionamos, o señor Díaz creo que hasta yo desglosou, non nos daban as contas e decíamos, isto así non vai a ser. Sabíamoslo hai 2 meses, non éramos adiviños, non tiñamos unha bola de cristal, e me sorprende moito que vostedes se enteraron o 17 de xuño. Se pode dicirlle vostede aos boirenses, non, é que nosotros nos enteramos co informe de intervención que nos fixamos o 17 de xuño. Veña. É dicir, nós non creo que ningún dos portavoces que estamos aquí seamos adiviños e xa o viñamos vir. En fin, total, que significa isto? Bueno, pois que vamos a ter que apartar 1,5 millóns de euros porque a día de hoxe, según di o seu propio informe, o informe da interventora, non vamos a cumprir cos requisitos para que nos dean a subvención do Ministerio de Vivenda de 1,5 millóns de euros. Por lo tanto, é moi posible que eses cartos os tiñamos que acabar poñendo, ou deixar a obra a medias, o cal xa sería un despropósito, non creo que fagan eso, espero, ou teñamos que poñer os cartos os veciños de Boiro. Non sei se a través de seguir empeñándonos máis, se nos van a subir outra vez o IBI, se nos van a subir outra vez outras tasas, non sei moi ben como. Vostede, eu como contribuinte que teño que pagar todo eso, eu oxalá teñan sorte. Porque vostedes basean isto en que lle van a dar unha prórroga en Madrid que lles vai a permitir recibir a subvención. Home, mire, tal e como están as cousas en Madrid, no goberno do Estado, o que van a facer vostedes é coller 1 millón de euros de todos os boirenses, ir ao casino, metelo na ruleta e apostar todo al rojo, porque é basicamente eso. É dicir, aínda non sabe o goberno dos cartos que dispón,
que ainda están a pelear a ver se lle van a dar, se vamos a subir únicamente ao 2,1, que xa lle chega ben, ou ao 5%, ou un término medio. Ainda non sabemos moi ben, e non siquiera temos un orzamento para este ano. E xa vostedes fan os cálculos do orzamento en base a uns cartos que non saben ainda se lle van a dar, veremos. E pedir unha póliza de crédito, perdón, e pedir esta póliza de crédito en base a que a recuperamos cando nos dean os cartos do Estado, que nos van a conceder unha prórroga. Como empecen a ter que buscar os cartos de debaixo das pedras, como todo apunta a eso, home, non sei, non creo que quiten ministerios nin estas historias, perdón por o populismo, a mellor empezan por estas cousas. É así. No millor dos casos que Pedro Sánchez e Sala Casúa vamos a ter que aumentar 11.000 millóns de euros máis os orzamentos para a OTAN. E no caso en que ao final non lle quede máis remedio que baixar a orella, ojalá que non, repito, porque eu como contribuinte prefiero que non me sigan subindo tasas nin impostos. Pero no peor dos casos, de algún sitio terán que salir os cartos. En fin, e todo para pagar unha obra que, repito, dunha magnitude que nadie pediu. É dicir, isto como se ora se me estropea a min o coche, eu, co meu soldo, de traballador normal e corriente, e digo, bueno, teño que cambiar o coche. Hasta aí todos de acordo, vale, e me empeño por 20 anos e me compro un Ferrari. Home, si, tiñas que cambiar o coche, pero ninguén che mandou gastar o que non tiñas en comprarte eso, pois isto é exactamente igual. Que a excusa de que teñen que arreglar a cachada, que é basicamente o que veñen dicindo, bueno, pois fan unha mega construción aí que nadie pideu. As propias bases do Ministerio non lle pedían, vai vostede ao plan do Ministerio de Vivenda, non lle pedía gastar ese diñeiral. En arranxar a cachada. Podía haber gastado bastante menos. Se non miro o artículo, ata o 100% do orzamento para as causas de aforro enerxético. E outras máis. Ninguén lle pedía, léase as bases. Ninguén lle pedía gastarse 4 millóns de euros en esa obra. Que de feito, eu tiña falado con vostedes xa hai 2 anos, cando vían este préstamo, perdón, esta liña de crédito, a proposta inicial non iba a ser tan elevada. Porque creo que o único que lle pedían era eso, máis 500.000 euros, se mal non recordo. Non sei a que van gastarse esta millonada de cartos, poñendo en risco ainda por riba ahora, como está no aire, porque está no aire, vostedes mismos o poñen 1,5 millóns de euros. En fin, vostedes sabían isto. E agora que vai a facer? Vai a facer como no orzamento? Empezar a dar cifras absolutas? A mí, mire, a matemáticas usted a mí non me gaña. Fala vostede de 450.000 euros en pavimentación. Sí. Un 40% menos que o ano pasado, que eran 700 e pico mil. Porque a mellor as cifras absolutas hai que poñer en perspectiva. Fala vostede de 120.000 euros en equipamentos deportivos. Repito, había 158 aprobados para poñer o parqué da pista de patinaxe. Donde van? Non chegan, ni siquiera os que teñen vostedes apartados, non chegan ni siquiera para esa sola obra. Veñen vostedes con cifras, claro, grandes, sacadas de contexto. Pois que miren os veciños, como di vostede. Que miren os veciños, pero non as cifras absolutas, sino os porcentaxes con respecto a outros anos. En fin, como lle decía, xa o supoñíamos, xa lle dixemos no seu día, vamos a xogarnos a lotería 1,5 millóns de euros, a ver se teñen sorte e lle dan esa prórroga. Eu espero que sí, porque, xa lle digo, non teño moita gana de volver a ter que pagalo do meu bolsillo. E, bueno, vostede sabe o que se podía facer con 1,5 millóns de euros? Pois moitas dasquelas obras que siguen pendientes a día de hoxe. Nada, é a súa responsabilidade, nós xa votamos en contra do crédito no seu día, porque nos parecía exagerado, e evidentemente volveremos a votar en contra. Moitas grazas, señor Triñanes. Señora Suárez, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Ben, eu non iba a comentar nada a respecto do outro aspecto de Amicus, porque pensei que a reseña que fixo o compañeiro non iba a ter recorrido,
pero en vista das palabras do señor portavoz do PP, quixera aclarar que se faga un servizo social e se traballe pola integración das persoas con discapacidade non lle dará dereito a ninguén a non cumplir cos dereitos laborais das traballadoras. Iso por un lado. Con respecto ao punto que xa non sei se é o 5 ou 6, vemos que empeza a dar problemas a obra faraónica. O Gaiás de Martiño empeza a dar problemas. Bueno, isto é a crónica dunha chapuza anunciada. Resulta que, como non dá o prazo para cobrar a subvención dos fondos Next Generation, cos que se contaba para pagar parte da obra, pois aínda non acaba de arrancar e xa estamos cas modificacións de crédito. Se xa nos costaba pouco esta obra aos veciños e as veciñas de Boiro, pois agora vai costar aínda máis. Evidentemente, imos a votar en contra. Consideran vostedes, ademais, na súa película unha modificación dos prazos para recibir a subvención que lle concederán ou non. Nada máis, gracias. Gracias, señora Suárez. Primer turno. Sí, ten a palabra, señor Ruiz. Primer turno. Sí. Bueno, como xa se dixo, que se propón este punto é un suplemento de crédito, o 2 do 25, que permita dar continuidade á tramitación da licitación da obra de rehabilitación da Casa de Cultura. Como ben saben, como xa se ten dito aquí en estas intervencións, temos concedida unha subvención por importe de 1.562.468,62 euros. O resto financiase con fondos propios, vale? Pero esta subvención, para que sexa efectiva, tense que dar unha serie de condicións, e unha delas é o plazo de execución que se ten que cumplir, e en este momento, pois, bueno, a día de hoxe, esta circunstancia non está de todo asegurada. Está previsto xa na licitación que se acorten os plazos de ejecución da obra, pero eso non é un fin que podamos asegurar hasta que a licitación non se teña celebrado. Tamén está previsto que se prorrogue este uso dos fondos Next Generation, pero todavía a día de hoxe non temos unha contestación favorable tampouco a eso. E como queremos continuar ca licitación, queremos sacar esta obra adiante, que nos parece importante para o futuro do noso Concello, bueno, pois o que estamos asegurando é a financiación, contando, en todo caso, de que non teñamos que facer uso deste suplemento de crédito. Por que? Ben porque os plazos se acorten na licitación ou ben porque se nos prorrogue o uso dos fondos. Bueno, estaremos a expensas de que eso pase. Muchas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Señor García Díaz, ten a palabra. Moitas gracias. Disculpen antes, pero bueno, que xa pensei que estaba no segundo turno. Tema de amigos, habrá que contestarlles algo, non? Digo eu, non? Por si non a mí non me para o corpo, entonces, pois habrá que contestar. Mire, señor Suso, para usted tiña unha contestación, pero como entrou o trapo o bloque, pois vou facer casi unha contestación que é a que me gustaba dar. Mire, prometer pasar a ser funcionarios se había cambio de goberno na Xunta ao personal de amigos, supoño que sería despois de unha expropiación. Bueno, é un tema bastante dado entre comunistas Non, miro, estás enfrente, teño que mirar para alguén, home. Está entre comunistas bolivarianos, non? Eso de expropies e demais. Pois, no Partido Popular, gracias a Dios, creemos na propiedade privada e nos emprendedores. Non nos enchemos da boca de falar de emprendedores cando parece que decir que un emprendedor, que ao fin e ao cabo é un empresario novo, pero un empresario, é algo moderno, é algo progre. Non, mire, nos creemos nos empresarios que se xogan o seu capital e crean riqueza, e incluso se esa riqueza é para un fin social, pois moito mellor. Pero isto é moi fácil. Si tan malo é, si tamén lo hacen los demás, qué fácil sería montar cooperativas entre esos trabajadores y dar el mismo servicio, jugándose sus dineros o pedirlos prestados. Aquí, desde la bancada socialista, se dice que se crecía a base de préstamos. Pues también pueden pedir préstamos y crecer y demás. Y así ni tenían que expropiar, y seguramente esas
excelencias en los postos de traballo, seguro que non causaría ningún problema sempre que se fora gestionada esas cooperativas por traballadores ben intencionados e non por canallas empresarios, como parece que se quere a facer aquí creer. Esa é a realidade. O fácil é dar trigo e non cosechalo, sobre todo cando o trigo é dos demais. En canto a este tema, mire, esta é unha cosa que anunciei, lle preguntei, tal, creo que xa habían conseguido unha prórroga desto, teño entendido, unha ou dúas, creo que unha seguro, pero dúas xa non o sei. As prórrogas non son eternas, e máis, moitos concellos este tipo de obras tuveron que renunciar a elas por problema incluso de conseguir a financiación para facer as obras e sobre todo por os prazos. E máis os prazos, vostedes creo que o saben bastante ben, a justificación para os técnicos deste tipo de obras por fondos de Next Generation son bastante engorrosas. Non é que, bueno, hemos acabado e agora aí van as facturas e tal, e firmamos, collemos a directora, facemoslle que traballar 2 horas extras e xa firma e xa acabou. É bastante engorroso e creo que non faise nun día. Xa dixemos que tal. O problema desto é que foi unha mala gestión no seu momento porque cando nos anunciábamos que a situación económica era mala, vostedes conceden esa subvención no ano 2023. Esa é a realidade. Non invento eu, que o poñen ustedes por escrito. No ano 2023 liquiden ustedes co aforro neto negativo, co cual, a non ter fondos propios, teñen que ir a un préstamo para poñer a súa parte. No ano 2024, co aforro neto negativo, non poden endeudarse e teñen que esperar ao ano 2025. Ellos collo o toro. Esa é a realidade. O resto, pois, podemos facer un pouco máis ou menos de teatro, pero esa é a realidade. As cousas os poñen os papeles e non hai máis. O triste de todo isto é estar dicindo que non sei que non sei canto. Mire, eu, con ánimo constructivo, xa yo dixen no pasado pleno, a Diputación ten 400 millóns de euros no peto para distribuir entre todos os concellos da provincia. Yo cambio, polos 2 millóns que íbamos a financiar antes, 2 millóns e pico, 2 millóns 700 e pico, xa que tiñamos que poñer unha parte, financiamos 1,5 millón e que os outros 2 millóns casi 800 que os poña a Diputación. É fácil, é facer gestión, nada máis. Nos, de todas maneiras, lógicamente, para ser coherentes co que votamos antes, vamos a votar en contra desto, porque entendemos que, ao final, esta obra acaban pagando todos os veciños despois de que vostedes lles volvan a actualizar os impostos e as tasas correspondentes. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor García Díaz. Segundo turno, señor Ruiz, ten a palabra. Sí, antes da votación, bueno, por contestar un pouco a este segundo turno de intervencións, díxose que sabíamoslo fai 2 meses. Nos levamos este tempo esperando a que nos prorroguen, non o fixeron todavía. É imposible que o superan fai 2 meses porque nos contábamos con que esta prórroga se aprobase xa en este período. O sea que sabíamoslo fai 2 meses. Bueno, outro día a Eurocámara solicitou ao Consello de Europa por 421 votos a favor contra 180 en contra a prórroga destos fondos Next Generation, que está pendiente de resolver por parte do Consello Europeo, que non depende de Madrid a prórroga, non depende de Madrid, non asuste vostede aos veciños, non depende de Madrid, a prórroga dos fondos Next Generation depende de Europa, depende de Europa e estamos aí esperando a que non la prorroguen. Repito, a Eurocámara solicitouno fai uns días que se aprobe a prórroga por parte do Consello Europeo destos fondos Next Generation. Bueno, non seguimos a confiar, repito, como xa dixen na miña primeira intervención, que non teñamos que facer uso deste suplemento de crédito e que podamos corresponder cos prazos que son engorrosos, como ben dixo o portavoz do Partido Popular, que incluso dan 3 meses para a xustificación deste tipo de subvencións, pero, repito, contamos con que se faga así. Obra faraónica, bueno, faraónica tamén era o Pazo de Goiáns e aí está, faraónico era o Clube de Remo e aí está, faraónicas eran as aceras de Sespón a Quinteiro e aí están. Esta obra é faraónica, bueno, nos consideramos que é unha obra que os veciños van a agradecer e por eso a poñemos encima da mesa e traballamos para sacala adiante, vale? Entendemos que é unha instalación que empezamos a necesitar e por eso queremos poñer os mimbres para que sala adiante.
E, por último, nada, por contestar ao voceiro do Partido Popular, que insiste unha vez máis na situación económica mala deste Concello. Bueno, eu teño que recordar que non hai moitos días centos e centos de alcaldes do Partido Popular concentráronse frente ao Congreso para exixir ao Goberno unha reforma da financiación local pola asfixia financiera que sufren as entidades locales. Centos e centos, leo textualmente, centos de alcaldes do Partido Popular. Bueno, nós somos moi cortiños, home, para levar a gestión deste Concello, pero estes que se van a concentrar diante do Congreso entendo eu que serán máis cortiños que nós, non sei, digo eu, porque nós ainda non chegamos alá. Nós ainda non chegamos a Madrid, non nos fixo falta. Nós ímoslo levando, como dicía outro, ímoslo levando, vale. Entonces, bueno, é verdad que a situación financiera dos concellos non é a mellor, o sea, levamos anos falando deste tema, vale, desde que os sobrecustes despois da pandemia afloraron de debaixo das pedras para todo o mundo, tamén para os concellos, bueno, pois a situación económica dos concellos é complicada, a de todos, non a de Boiro, evidentemente, a de todos, e aquí está como exemplo os centos e centos de alcaldes do Partido Popular que se van a concentrar diante do Congreso dos Diputados. Bueno, confiemos en que esa reforma da financiación local chegue máis pronto que tarde, a ver si non somos quen de estar aquí para poder valorar e poñer en marcha, porque é necesario, vale, somos a administración que recibe obrigas e non recibe financiamentos. Somos a financiación que está máis cerca da veciñanza, é a administración máis cerca da veciñanza, a administración donde primeiro veñen a petar os veciños cando teñen unha necesidade, e somos os grandes olvidados, sobre todo nos últimos anos, por parte da financiación, non tanto de Madrid, e xa non é a primeira vez que o digo, non tanto de Madrid, que actualiza as transferencias, ou ven facendo anualmente, a Xunta de Galicia, bueno, pois non podemos decir o mismo. Non podemos decir o mismo cando as ten conxeladas desde o ano 2013. Bueno, nada, votamos. Moi ben, pasamos á votación deste punto número 6 do orden do día. Votos a favor? Sí, sin problema. Moi ben. Votos en contra? 8 votos a favor, votos en contra, polo cal pasamos unha segunda votación. Votos a favor? 8 votos en contra, 8, por cal queda aprobado por voto de calidad do alcalde. Moitas gracias. Mirade, vamos a facer agora no punto 7 un receso de 5 minutos, vale? Un receso de 5 minutos e continuamos, vale? Sí. Vaise a propoñer unha emenda. Vale, gracias.
Sí, hola, boas tardes. Continuamos co pleno. Vamos ao punto número 7, que é o expediente 2910/2025, moción do Grupo Municipal de Boiro Novo para a promoción de vivendas de protección oficial e outras medidas para facilitar o acceso á vivenda. Primer turno de intervención, señor Piñanes, ten a palabra. Bueno, que pasou? Un inciso ao punto anterior, creo que peor mo pon, e temos que estar dependendo da señora von der Leyen, da señora Calas e do señor Rute para o tema dos cartos. Non sei se é mellor que dependamos de Pedro Sánchez. Polo menos el ponlle interés, outra cousa que eu consiga ou non, os outros tiran polo lado contrario. Dito isto, volvendo ao punto do día, pois dende Boiro Novo presentamos unha moción, basicamente porque o que creemos que fai falta en este concello, máis aló do anuncio de construción de vivendas en primeira liña de playa que fixo o goberno e repiteu varias veces, o que fai falta é vivenda que sea sostible para o que son os soldos dos traballadores do noso concello. Entón, en eses anuncios que fan vostedes, así un pouco grandilocuentes, todo a lo grande, que parece que fan, claro, botábamos en falta tamén que se acordasen que neste concello tamén se necesita vivenda protegida e vivenda en aluguerio social, porque, como saben vostedes, e non hai máis que ver os últimos datos, saliron esta semana, de feito, despois de presentar a moción, a vivenda soamente na nosa provincia, na provincia da Coruña, subeu un 18% con respecto ao ano pasado. Entón, volvemos a situarnos en precios próximos aos da burbulla inmobiliaria e cada vez máis traballadores, porque os soldos, por desgracia, non soben na mesma cuantía na que sube o coste da vida e, polo tanto, o coste da vivenda. Pois facilitar un pouquiño eso e poñer un pouquiño coto a ese incremento de vivenda. Entón, nós para isto propoñemos unha moción na que pedimos 4 puntos. Elaborar un plan de vivenda municipal no que se adoiten as medidas administrativas e orzamentarias necesarias para aumentar a oferta de vivenda de protección oficial en Boiro. Mire, é moi fácil, é moi sinxelo, isto que sona así un pouco institucional e tal, é moi sinxelo. Antonte o Concello de Padrón, gobernado por o Partido Socialista, facía isto. Elaboraba un plan, que o teño, para garantir o acceso á vivenda e fixar poboación. O Concello de Padrón publica este mércores a súa estrategia de habitabilidade e crecemento, no que pois fai unha regulación das vivendas de uso turístico, fomento de construción de vivenda nova, vivenda pública, axilidade nas licencias urbanísticas, rehabilitación do parque de vivendas, alquiler social, planificación estratégica, etc. Pois os seus compañeiros do Partido Socialista, así como teñen vostedes ese ímpetu en anunciar a construción de vivendas e abrir calles para facer edificios e vivendas en primeira liña de playa, pois fíxese, outros concellos tamén do Partido Socialista, para que vexa que tampouco é que teña nada en contra do seu partido. Fan tamén os deberes, pero enfócano ao tema tamén social. Non se olvidan únicamente do tema social, non se olvidan do tema social, non se enfocan únicamente no tema de construir por construir, que sona máis ben a ese tipo de declaracións da burbulla inmobiliaria, que non realmente a un desarrollo sostible que é o que queremos para o noso concello. Segundo punto, non sei se quererá entrar un pouco máis polo miúdo en el, polo que me comentou, que se estudien fórmulas mediante as cales se poida aumentar a oferta de vivenda en aluguer social, ben sexa con incentivos ás persoas físicas que sean propietarias, ben a través de penalizacións aos propietarios, especialmente entidades xurídicas, que acumulen varias vivendas baleiras. Estamos falando de bancos, fondos boitre en xeral, etc. Estar pendente de excluir de calquera bonificación o axuda institucional ás vivendas vacacionais ou vivenda baleira. Para poñer este punto, baseeime na proposta do Partido Socialista. El PSOE presenta unha lei que sube impuestos a pisos turísticos e viviendas vacías e limita la compra a los extranjeros no residentes. De maio deste ano. A ministra
de Vivenda, a señora Isabel Rodríguez, fixo esta proposta. Non vou a desglosar, porque senón podo aquí votar, bueno, como saben vostedes, as propostas do Congreso pois son do tamaño que son, pero, bueno, basicamente é un resumo o que é o noso segundo punto. Eu recoméndolle, se ten algún problema con este punto, que faga caso da súa ministra actual. Porque certos comentarios me recordan a outros ministros aos que creo que vostedes non deberían de imitar. É dicir, eu, ministros do PSOE, como o señor Ábalos, que decía que a vivienda é un bien de mercado, recórdao, alónxese deses ministros do PSOE. Esta é a que vale, esta é la buena. Esta señora Isabel Rodríguez es la que tienen ustedes que imitar, non el señor Ábalos. Vale? Pois eso, busquen a fórmula. Terceiro, instar á Xunta de Galicia, que en este aspecto tampouco é que, digamos, bueno, sea prolífica no tema da vivenda, de axudar aos concellos no tema da vivenda de protección oficial e da alugueiro social. Basicamente pasa como moitas subvencións e moitos fondos que se fan para o anuncio, pero despois, a hora da verdade, pois a cousa queda en agua de borrallas. Entón, instar a Xunta de Galicia a colaborar cos concellos para a promoción e construcción de máis vivendas de protección oficial así como o alugueiro social, e alugueiro social, E o cuarto punto e último que propoñemos é instar ao Goberno español a que colabore cos concellos poñendo á súa disposición o Parque de Vivenda da Sareb para destinar a alugueiro social e vivenda protexida e a establecer un marco legislativo estatal que regule e impida a compra de vivenda por parte de fondos voitre e especuladores inmobiliarios. O tema da vivenda da Sareb, a última vez que a Sareb fixo algo en Boiro foi no ano 2022 e simplemente foi poñer a subastas, non sei se foron 6 ou 7 vivendas que tiña. Pois por que non falou co Concello para ver se podían adecuar esas vivendas ao tema do alugueiro social ou vivenda protexida? Porque outras veces sí se fixo. Ou para unha cousa ou para outra. Sei que o tema de vivenda protexida é complicado porque hai que cumplir con uns requisitos que tamén se poden modificar. É dicir, así como se modificou a Constitución española en unha noche de verano, e el artículo 135, bueno, pues isto é bastante máis sencillo, pero bueno, aínda supoñéndolle eso, podíase destinar, que son os requisitos máis flexibles para o tema de alugueiro social, non? E non simplemente poñelos a subasta, que foi o que se fixo por parte da Sareb. Ten na súa páxina web, se ven a páxina da Sareb, si destinamos, colaboramos, pero a hora da verdade o único que vexo é que poñen as vivendas a subasta e si, un porcentaxe moi mínimo, creo que máis ben para salir na foto, pois si o destinan a estas cuestións. E, bueno, establecer o marco legislativo, pois o que lle decía antes, é cuestión de vontade. Había unha lei que quedou despois a medias, bueno, non sei moi ben o porqué, a ver si se desarrolla. Repito, si hai interés faise, porque torres máis grandes han caído en unha tarde de verano, como cando temos que pagar a Europa ou temos que cumplir ciertas cuestións así con outros organismos en materia de recortes, se lexisla o que non está escrito. Pois, bueno, tamén o fagamos na cuestión de beneficios sociais. E nada, pedimos o voto favorable porque creemos que todas estas medidas serán boas e recaerán ben na poboación do noso Concello que necesita poder ter unha vivenda e un lugar digno. Moitas gracias. Señor Triñanes. Señora Suárez, ten a palabra. Vale, gracias, señor presidente. Ben, pois, en liñas xerais, estamos de acordo con esta moción. De feito, vai en consonancia co que levamos defendendo dende sempre no BNG e que incluso figura no noso programa electoral. Dicir tamén que ningunha vivenda social se executou até o de agora en Boiro, a pesar do compromiso adquirido por este goberno, cando vostedes estaban en minoría e negociábamos os orzamentos, non sei se se lembra, que as vivendas sociais eran unha nosa proposta, sí, aceptamos, pero claro, despois fálame de vender fume. Por outro lado, consideramos que o Concello conta con competencias propias que poden contribuir a minorar os efectos da falta de vivenda que se veñe producindo en Boiro nos últimos anos. Como digo, en Boiro é moi difícil atopar un alugueiro durante todo o ano, xa que está a maioría destinado a alugueiro vacacional.
Incluso hai xente, eu coñezo varias persoas que facendo vida en Boiro teñen que alugar vivenda noutros concellos veciños. E, bueno, entre as referidas competencias, pensamos que sería interesante que por parte do Goberno solicitase da Xunta que se faga un estudio pormenorizado relativo a determinar en que punto se atopa a día de hoxe Boiro en relación á existencia de zonas de mercado residencial tensionado. E, de igual forma, o Goberno municipal debería estudiar a posibilidade de limitar o alugueiro vacacional, pois está imposibilitando que persoas poidan alugar vivenda para estar durante todo o ano e, como digo, ter que mirar por concellos próximos. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Segundo turno. Sí, ten a palabra. Non, simplemente volver a recordar que o tema da vivenda como dereito é un tema que ven na Constitución. Sempre se soe decir que é un artigo da Constitución destes que están así, bueno, que hai que desarrollar e tal. A propia Constitución o desarrolla e despois dá competencia aos concellos en regulalo. Bueno, xa dixo aquí un pouco a compañera como a situación no noso concello, cada vez prolifera máis este tipo de vivendas vacacionais e o que fan é crear unha burbulla de precios de alugueiro que o que fan é dificultar que os veciños xa non de Boiro, sino moitas veces estudiantes, traballadores que están aquí que traballan en Boiro poidan acceder a unha vivenda digna e teñen que ir a outros concellos. Bueno, pois o concello tamén pode poñer o seu grande área, que é basicamente o que pedimos en esta moción. Moitas gracias. Gracias, señor Suárez. Segundo turno, ¿no? Señor García Díaz, segundo turno. Ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Para rematar o punto anterior, o señor Luís sempre se queixa da Xunta. A Xunta tamén necesita que lle transfiran os cartos de Madrid. Entón, pode facer un reparto equitativo e demais. E, sobre todo, en épocas de maiores ingresos nos temas fiscales da historia. Pero, bueno, quedan polo camiño, xa sabemos, para outras cousas, non? Vamos a apoiar a proposta de Boiro Novo, vamos a votar favorablemente. Señor Xurxo, non se asuste. Fala usted dun plan de vivienda de protección oficial. Mire, o plan xa está iniciado. O plan está iniciado desde o momento que o Concello de Boiro ten unha parcela de 2.300 metros no plan parcial de Barralla, do que é propietario ao 100% para adicar a VPO. Es máis, esa parcela de codificabilidade que ten supera, creo recordar, creo que era o que era obligatorio, era o 5% para aprobar o plan parcial, a codificabilidade que ten superaba incluso o 5% e demais. Aquí aprobamos uns préstamos para unha obra que por parte de las fuerzas de extrema izquierda consideran faraónicas e demás, non? Pois a VPO se poden pedir préstamos e se poden incluso hacer unha promoción pública por parte do Concello con eso. Se podrían recuperar os cartos, porque se invirte, se construye, se adjudican, esa xente non se lles dá gratuitamente as vivendas, sino que van pagando a tipos máis baixos e demais. Bueno, pois esa parcela está aí e tal. Lógicamente que para poder empezar e poder facer esa promoción desas VPOs, o primeiro que hai que hacer é aprobar o proxecto de urbanización que está sin aprobar dese plan parcial. Pois mire, vamos a apoiar a súa moción, aunque, bueno, deixo aí o tema e quen o quera recoller, que o recolla e inicie a correspondente e tal. Non sei se incluso, xa digo, non o sei, teño as miñas dudas, para eso teñen ustedes asesores jurídicos e que lles poden informar de facer incluso con esas personas que poderán estar interesadas na VPO, hacer algún tipo de cooperativa tutelado de alguna maneira para desarrollar as mismas. É cuestión de velo, e xa digo, nos vamos a votar a favor. É unha pena que non se poda usar e non se lle poda ofrecer a ninguna administración pública para que desarrolle esa parcela mentre non se aprobe o proxecto de ejecución. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor García Díaz. Segundo turno, señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois nos vamos a votar en contra.
Vamos a votar en contra, evidentemente, e vamos a asistir unha vez máis ao que significa, bueno, estar na oposición, porque vamos a asistir ao voto favorable a unha moción que pon que van a penalizar os propietarios das vivendas baleiras. Van a penalizar aos propietarios das vivendas baleiras. Eso é o que vai aprobar agora os partidos da oposición. Nós, desde logo, non estamos de acordo. Nós non estamos de acordo. Ben é certo, antes se dixo que promocionábamos vivenda vacacional en primeira línea de playa, xa me quitou o argumento o portavoz do Partido Popular, aí tamén hai vivendas de protección oficial en primeira línea de playa. Estamos de acordo e na reflexión que fixemos valorando esta moción entendíamos que era necesario, sobre todo, coñecer cal é a realidade, a necesidade de vivenda que ten o noso concello, pero unha vez satisfeita esta necesidade de vivenda para os propios veciños, bueno, eu entendo que a vivenda vacacional foi un motor económico para este concello durante moito tempo. E por que non pode seguir ou volver a ser no futuro? Bueno, a situación geográfica que temos é a que temos e podemos volver a ser un motor económico en canto á construcción de vivenda como xa o fomos no seu día. Repito, estamos a favor, evidentemente, con elaborar un plan de vivenda, con instar á Xunta de Galicia a colaborar cos concellos, evidentemente, con instar ao Goberno español a que colabore cos concellos poñendo a súa disposición o Parque da Vivenda Sareb, evidentemente, o pouco que queda, porque xa subastaron a maioría de él, establecer un marco legislativo que regula e impida a compra de vivenda por parte dos fondos Boitre, totalmente de acordo con eso. Ahora, con penalizar aos propietarios de vivendas baleiras, nós non. E con excluir de calquera bonificación ou axuda institucional as vivendas vacacionais, nós non. Porque, repito, este concello, pola súa situación geográfica, a construcción de vivenda vacacional foi un motor económico no seu momento. E pode volver a selo. No seu momento, eu son dos que penso que axudou ao noso crecemento. E o Xiboiro é o que é, bueno, en parte, por o crecemento en canto a vivenda turística que tuvo. E desa construcción enriqueceuse moita xente do noso concello. Bueno, pois pode volver a pasar, haberá que estar atentos. E o concello pode ter que axudar a que ese motor económico volva a funcionar. Non sabemos. Repito, sempre e cando estén satisfeitas as necesidades de vivenda que podan ter os nosos veciños. E fai xa, creo, recordar que 3 anos que nós fomos pioneiros, antes incluso que a Xunta de Galicia, en poñer en marcha a posibilidade de que se construíran vivendas nos baixos que estaban cerrados e que non había promoción comercial en esos baixos, había máis dunha década. Nós puxamos en marcha esa medida, creo recordar que fai 3 anos e medio, e despois de nós veu a Xunta, facilitando tamén esa forma de facilitar vivenda. Bueno, pois aí seguimos estudiando. Agora, nós desde lo comparte do que propón esta moción, non estamos de acordo e, polo tanto, vamos votar en contra. Moitas gracias. Pois vamos a votar ao punto número 7 do orden do día. Votos a favor? 8 votos a favor. Votos en contra? 8 votos en contra. Por que hai empate, temos que facer unha segunda votación. Votos a favor? 8 votos a favor. Votos en contra, 8, polo cal non queda aprobado este punto por o voto de calidad do alcalde. Moi ben, moitas gracias. Nada, actividade de control, dación de contas do decreto e rogos e preguntas. Sí? Vale, ten a palabra o señor Triñanes. Cando un fai as mocións para que a voten unanimemente, buscando iniciativas do propio Partido Socialista, e me acho que o Partido Socialista de Boiro está en contra do Partido Socialista de Madrid. Genial. Eso un rogo unha pregunta. Rogo. O parque este do que se fai deporte, que está no paseo marítimo, bueno, está podre directamente, mellor que ninguén lle bote a man, que está ali onde está os baños, os últimos baños, non sei se se dá de conta, tirando cara a Barraña. Sí, por ali, sabe vostede, hai un parque, pois está a poder de todo.
intenten cambiálo. Había que haber dado mantemento no seu momento, non se lle dou, agora eu penso que ten pouco arranxo. 2. En Bealo, onde pasa, onde cruza o camiño a orixe o río, cae unha das barandillas da ponte, a da man esquerda, indo río arriba, a da man esquerda. Bueno, repárena, basicamente. Veciños de Cabo de Cruz, dime a ver se é posible instalar na Ribeira Grande, na outra punta da playa, porque hai unha ducha hacia onde está a fábrica, efectivamente, pois na outra parte onde acaba a praia, si poden poñer outra ducha, porque a parte é unha das partes máis conscurridas, porque é onde chega a carretera ao lado. Creo que ademais aí están buscando firmas para decentar un pouco esa zona e elevar un pouco o nivel, bueno, pois xa de paso. Despois, a estrada da Banqueiro, a beirarrúa que está ao lado, hai sitios que tens que botar, as silvas chegan ao final da beirarrúa, directamente. Si vas andando, mire, pois a altura de Piñeiro, onde está máis ou menos a parte chegando ao alto e vindo de Boiro, as silvas, eu ainda pasei este día, tuve que botarme á carretera. Sobre todo se vas en pantalón corto. E despois, máis adiante, as ervas son máis altas que a min. Quitei unha foto e todo, porque dios, nacen, non son as que veñen das leiras, que tamén, pero as que nacen na propia acera, beirarrúa, xa empezan a coller certa altura tamén. E aí tamén hai algunha fochanca no seu sitio. E despois, para rematar, en Moimenta, na salida onde vai a aldea cara a carretera de Noia, o espello está movido, non se ve alá moi ben, non sei se... Está opaco, sí, a ver se o podían cambiar, porque a veces que se aparcan coches na casa do lado é un pouco un peligro. E nada máis de momento. Moitas grazas. Si ten a palabra a señora Suárez. Ai, perdón. Gracias, señor presidente. Ben, dúas preguntas. A primeira é cando se vai a limpar este parque daqui da Praza do Concello, porque xa fai 2 meses que fixamos o rogo e está sigue cheo de excrementos de paxaro. Pois desde que o dixo 20 veces, polo menos. Pois xa daquelas reiteradas queixas de persoas usuarias, incluso me mandan fotos e está que dá un pouco de noxo, a verdade. E a outra pregunta é, pois, cando se vai a cumprir co punto número 1 da moción que presentou aquí a Asociación Agamela, porque aquí falamos hoxe de orzamento, pero ese punto sí que non require cartos, porque era dotar de persoal o centro social para atendelo e dinamizalo, e cando veu aquí o representante desa asociación, a señora concelleira de Cultura, dixolle que se dinamizaba desde moitos lugares do municipio, que non facía falta estar ali, pois tamén se pode dinamizar desde ali para outros lados. Entón, cando se vai a cumplir con ese punto da moción, que está aprobada por unanimidade? Grazas. Moitas gracias. Sí, ten a palabra. Sí, pois ben sendo o que dicía Raquel, que nos comentan, creo que a todos os grupos políticos que non deixemos no olvido esas reivindicacións que viñeron facer os da Gamela. Alégrame saber que hai un proxecto xa para o tema do teito, alégrame moito, e bueno, que non se olviden do resto, a técnica e todas as reivindicacións que fixo aquí Antón, e que non queden no olvido, simplemente ese rogo. Moi ben. Sí, ten a palabra. Vale, señor alcalde, fai 2 meses, perdón, 2 meses prácticamente, porque pasaron 2 plenos, díximo que o viernes me iba a enterar, sigue meu sueldo na página de transparencia, non me enterei que iba a facer, a ver se mañán entero. Despois outra cosa, mire, señor alcalde, usted é un profesor de educación vial, supoño que o tema de positivos de alcoholemia non lle gustan e entende, igual que a mí, que é unha irresponsabilidade por aquel que os acomete. Fai 1 mes e medio, tal, anda nas redes sociales, un tema que me preocupa, sobre todo se ten vostede coñecimento del. Nas redes sociales se acusa a membros desta corporación de haber dado positivo. Se ten coñecimento del, e sendo o seu grupo, espero que
tome as medidas correspondentes e deixen o seu cargo, non? Porque poñer en peligro a seguridade vial é un tema grave, sobre todo se hai un accidente causanse feridos ou incluso mortos. El servicio de taxis do Concello é excelente, todos hemos ido algunha vez de festa e gastar 30, 40 euros nun taxi creo que axuda a moitas a que non causen este tema. Nada máis, eu espero que eso sea un bulo. Se non é un bulo, pois espero que os responsables teñan a gallardía antes de que salga publicado en algún medio de comunicación que deixen o seu, como se fixeron en outros tal, de todos os colores. O sea, isto ha pasado en distintas corporaciones, recordo compañeros nosos en Santiago que tuveron que abandonar os seus postos, unha compañera última, creo que de Bueu, non, de unha teniente alcalde, creo que era teniente alcalde, a mellor minto, creo que era teniente alcalde de Bueu, do Partido Socialista. Bueno, non pasa máis que eso e demais. Se é certo, xa lle digo, a mí me parece unha irresponsabilidade, todos algunha vez tomamos unha copa e cando vemos que non estamos ou que podemos dar ese positivo, pois chamamos a alguén que nos acerca a nosa residencia ou nos rascamos o bolsillo e chamamos os taxistas. Nada máis, moitas gracias. Bueno, eu creo que somos 17, non sei. Vos veredes. Eu non teño conocemento e se alguén ten conocemento que sea o valiente que diga quen es. Eu non son detective, entonces cada un capande co seu. Exactamente, entonces pode ser usted, pode ser usted. Eu poño a disposición do Concello o meu listado de sancións. Eu podo entender que é un bulo, pero, bueno, cada un na súa vida privada fai o que pode e o que tal. Entonces, bueno, que moi ben o speech e queda aí. Moitas gracias. Perdón, si tiña... Sí. Bueno, eu primeiro pedir unha aclaración sobre isto que se acaba de comentar, por saber se é nos últimos 5 anos, nos últimos 10, nos últimos 20, nos últimos 25, nos últimos 30, porque eu, claro, igual teño que mirar a ver se me sancionaron algunha vez por ese tema. Non sei, eu desde logo non teño a capacidade de saber se algún de vos os sancionou, se algún dos presentes os sancionaron nos últimos 30 anos alguén por ir igual con algunha copa de máis. Non sei, eu desde logo non teño a capacidade de sabelo, ni me interesa o máis mínimo, ni me interesa. O caso que se comentou aquí dos nosos compañeiros, bueno, hai casos en que se comete delito e non infracción administrativa, que iso é público e notorio, e aí entendo que, bueno, que ten que cada un asumir a súa responsabilidade. Cando é unha sanción administrativa, bueno, eu recordo que teño unha de aparcamiento en Ribeira, por facer memoria, e unha de velocidade fai, non sei, 6 ou 7 anos. Creo recordar que son as que teño, pero, bueno, repito, había que aclarar se é nos últimos 20 anos, 25, 30, ou a ver cando se nos sancionou. E, por último, o que quería comentar é ao señor Triñanes e, sobre todo, á xente que nos está a ver, que no Concello de Boiro hai vías de distinta propiedade. Hai as vías municipais, as vías da Diputación da Coruña e as vías da Xunta de Galicia. Nós, cando procedemos ao desbroce, que facemos 2 veces ao ano de forma mecánica e unha de forma manual, é sobre as vías municipais, a que vostede comenta, efectivamente, ten necesidade de desbroce, pero non é da nosa titularidade. A veces, cando estas administracións non atenden as peticións que se lle fai e non son capaces de ver, porque non lles pica a silva que sale da leira a propia acera, bueno, pois nós temos que tirar incluso de persoal municipal para ir limparlle as vías a eles, vale? Sobre as vías de titularidade da Diputación, que son esta da Banqueiro, que vostede acaba de comentar, unha de Triñáns, que tamén está bastante asalvajada, bueno, a erva o que ten, xa o sabemos todos, xa que medra toda no mismo momento. Bueno, o que nos comentan é que os desbroces destas vías de titularidade municipal está próximo a comenzar, vale? Será no mes de xullo, como habitualmente o fai a Diputación. Bueno, as da Xunta de Galicia, que é a C305, nós temos que atendela de vez en cando, porque, polo que quero recordar, pasan con tractor e a man non suelen pasar, entón somos nós os que temos que atender tamén estes viais de titularidade autonómica, pero, bueno, sobre todo para a información dos veciños. Nós atendemos os nosos viales e incluso hai xente que pensa que non atendemos
a todos os que debíamos de atender, porque hai xente que ven por aquí que nos ven pedir que lle limpemos un camiño do monte, que vai á súa toxeira, bueno, non se pode dende logo facer todo este traballo, intentámoslo facer o mellor posible, pero hai vías que non son nosas, vale? Non son nosas, nos trasladamos ás distintas administracións que por favor atendan, pero repito, si Boiro é grande para nós a hora de desbrozar, porque claro, cando temos a erva grande en Bealo, témola tamén en Escarabote, máis enteaño, e hai que atender a necesidade de todos. Para a Diputación da Coruña, bueno, a Coruña tamén é suficientemente grande como para ter que desbrozar todas as súas vías. Pero así é todo, repito, comentaron que nas próximas semanas comenzarán os desbroces e esta vía que usted comenta da Banqueiro e a de Triñáns tamén está entre esas de titularidade da Diputación. Moi ben, pois nada, damos finalizado o pleno. Moitas gracias. Boa noite.